Fala que fala é a responsabilidade dun medio de comunicación 100% galego. Unha iniciativa que dá voz á mocidade galega. Un proxecto pioneiro que utiliza a radio como ferramenta para dinamizar a nosa lingua e sementar futuro. Nesta primeira edición, participaron 6 centros educativos galegos escollidos entre máis de 40 que se inscribiron. IES Oroso, Liceo La Paz da Coruña, IES Ordes, IES Manuel García Barros da Estrada, o CPR Vila do Arenteiro no Carballiño e o IES Faro das Lúas en Vilanova de Arousa. En todos eles vivimos unha auténtica revolución radiofónica en galego. Alumnos e alumnas de primeiro e segundo da ESO que participaron nun programa de radio en directo no que se falou do galego e en galego, analizando a saúde da nosa lingua no día a día entre a mocidade. No seu tempo de lecer, coas amizades, no ámbito familiar e tamén no sistema educativo. O galego como lingua que mellor nos define, con palabras cheas de simbolismo, palabras escollidas polos centros participantes para crear o noso dicionario da líder. Emitimos 12 horas de radio en directo dende os propios centros educativos e tamén en formato podcast. Aínda que fala, va máis alá. É un proxecto multimedia que tamén se move nas redes sociais. Os rapaces e rapazas crearon arredor de 40 reels, eses vídeos curtos, directos, moi populares na súa idade. A través deles contaron historias de Galicia, deron consellos para falar e escribir mellor en galego e compartiron curiosidades sobre a nosa terra, a nosa lingua, o que somos e sentimos. Uns vídeos que acabaron milleiros e milleiros de reproducións. Máis de 300 estudantes convertéronse en locutores, técnicos, xornalistas, entrevistadores e tamén nun público entregado, entusiasta e cómplice. Tivemos convidados e convidadas moi especiais, persoas que inspiran, que emocionan e que deixan pegada. Severino Fernández, exdirector do IES Oroso, mestre e investigador da tradición oral. Mandallo, youtuber e creador de contido que presume con orgullo das nosas raíces. García MC, pioneiro do rap en galego, referente artístico de moitas xeracións. Gonzalo Louzao, alcalde da Estrada, que regresou ás súas aulas para lembrar que, quen sabe, entre ese alumnado podería estar o futuro alcalde ou alcaldesa do municipio. Marina Moure, polbeira do Carballiño, que nos revelou os segredos da nobre arte de traballar co polvo. E Nolo Chazo, alma mater da cultura en Vilanova de Arousa e director da Escola de Artes Caliveras, onde o talento artístico florece sempre en galego. O galego falado, cantado, compartido, o galego sentido. Fala que fala é un proxecto que dinamiza, que esperta e que emociona. Un recoñecemento ao compromiso coa lingua. Unha experiencia que sementa orgullo e futuro. Unha iniciativa de Radio Líder coa colaboración da Secretaría Xeral da Lingua. E ao longo destes 6 programas, entre alumnado, profesorado, convidados e o equipo da radio, fixemos nos un berro cheo de forza e identidade. Fala que fala, fala! Un berro que resume en só 5 palabras o espírito de todo este proxecto. Agora sí, quero escoitarvos con toda a paixón. Fala que fala...